como en Gondomar, onde o río Miñor chegaba ás casas. Sucedeu que choveu moito e desbordou o río. Entonces, como sempre. Nas últimas horas caeron máis de 60 litros por metro cadrado en zonas de Pontevedra e do sur da Coruña. O mal tempo pode estar detrás dun accidente que deixou un ferido grave. É o conductor desta furgoneta que se esnafrou contra unha casa en Oroso, preto de Santiago. Perdeu o control do vehículo na curva e bateu contra a vivenda. Por fortuna, os propietarios non resultaron feridos. Hai só 10 días, nesta mesma curva, outro coche se esnafrou contra outro vehículo que estaba aparcado. Nos últimos 10 anos, a cifra de persoas mortas en accidentes de tráfico en Galicia reduciuse un 60%. O ano pasado registráronse nas nosas estradas 198 accidentes mortais en que faleceron 216 persoas. Unha tendencia positiva que, segundo os responsables de tráfico e os expertos, responde sobre todo ás novas medidas sancionadoras e á concienciación dos propios condutores á hora de respetar as normas. Os condutores galegos coinciden en que a prudencia e o respecto das normas de tráfico son a causa da baixada da sinistralidade. Afirman que están agora moito máis concienciados que hai uns anos, aínda que recoñecen que en moitos casos é por medas represalias. Estamos máis concienciados, somos máis prudentes. E con el tema del carné por puntos, yo creo que aí eso haya afectado un poquito. Como ves que hay miedo de que te multen, pues tienes que tener precaución de que no. Entonces vas cogiendo hábitos como poner el cinturón, nada más subirse al coche. Sexa por un ou outro motivo, o caso é que os condutores galegos estamos a mellorar os nosos hábitos no vehículo. Eu vou preparado co chaleco, cumplo as normas, non bebo, e cando vou a unha festa, levo un condutor. No 2009 faleceron en Galicia 20 persoas menos co ano anterior. Tamén baixaron os feridos un 18%. E atendan porque no prazo dun mes poderase circular a 120 km por hora en todo o trazado da autovía da Barbanza. Un informe da Garda Civil de Tráfico avala esta medida que xa espertou a polémica. Algúns usuarios consideran que se perderá en seguridade. Agora mesmo, nos 40 km da autovía do Barbanza hai ata 30 variacións de velocidade, porque hai zonas consideradas de maior risco para a condución. Pero un informe da Garda Civil de Tráfico determina que moitas destas limitacións non aportan nada á seguridade vial e que, ademais, distraen os condutores. Así que, a partir de agora, establecese unha velocidade homoxénea para toda a autovía, 120 km/h. Percebe moi ben, ten condicións de seguridade suficientes como para ir toda a 120. Más que nada, pues estaría máis para recaudar que para pola seguridade. A 100 ou a 120 hai moita diferencia na seguridade. Non sei, pénsome que non. Eu penso que a 120 pode ser segura. Tenemos muchas dudas, ¿no? Todos sabemos que la velocidad es un riesgo. Más velocidad, más riesgo. Más riesgo de accidentes más graves y más mortales. Esta mesma semana empezarase a cambiar a sinalización da autovía para que no prazo dun mes este a toda 120. Tan só se vai manter a recomendación de circular a 100 km/h en 11 km entre Padrón e Ribeira. Unha plataforma cidadá pide que se leve a velocidade máxima permitida en autovías e autoestradas dos 120 km/h actuais aos 140. Muchas veces se nos pregunta ¿por qué 140? Y nosotros siempre decimos no, ¿por qué 120? No hemos encontrado ninguna razón de orden técnico, de ningún estudio de tráfico ni de ningún experto que diga que la velocidad tiene que ser a 120. O movemento 140 xa recolleu máis de 86.000 sinaturas a través da internet. Os promotores din que nin os datos de sinistralidade xustifican o mantemento da limitación a 120. El factor concurrente llamado velocidad inadecuada, que no es exceso de velocidad, es nada más que el 5,5% de las víctimas. Sin embargo, el 73% de los radares están en este tipo de vías. Esta plataforma di que os límites actuais se manteñen con afán recadatorio. O xuíz enviou a prisión ao presunto etarra Pedro María Olano, acusado de conspirar para atentar cun mísil contra o avión do expresidente Aznar. No auto, o magistrado asegura que en 2001 Olano formaba parte do grupo que debía recoller un lanzamísiles en Francia para entregarlle o comando que se ia encargar do atentado. Os etarros pensaban aproveitar os desplazamentos de Aznar ao País Vasco durante a campaña electoral. Segundo o xuíz, houbo 3 entregas, pero os atentados frustráronse porque os mísiles non funcionaron.
Olano reveloulle este plan á Garda Civil pouco despois da súa detención en Lizarcha o xoves pasado, pero negouse a ratificala na sede judicial. Con todo, o magistrado considera que foi certo, como demostra a incautación en Francia en outubro de 2004 de 2 mísiles fabricados en Rusia destinados a derrubar avións que voan baixos e xa preparados para utilizalos. Ademais de conspiración, tamén se lle imputa a Olano a integración en ETA e depósito de armas de guerra e explosivos. E hoxe coñecemos as contas dos aeroportos da AENA do ano pasado e os resultados dos galegos parece que non foron moi positivos. Ángela Loira. Efectivamente, pois segundo o informe de Fomento, os 3 aeroportos galegos presentaron resultados negativos no ano pasado. Este de Peinador en Vigo, onde nos atopamos agora mesmo, orixinou case 7 millóns de perdas e o de Coruña superou os 4 millóns. Pero, sen dúbida, o que máis déficit orixinou foi o de Lavacolla en Santiago de Compostela con máis de 10 millóns de euros. En conxunto, os nosos 3 aeroportos suman un total de 21,4 millóns de euros en perdas, unha cantidade que non dista moito das previsións pro ano 2010, con resultado tamén negativo de case 20 millóns. E á espera de que se publiquen mañá os datos de decembro de 2009 referentes a pasaxeiros e operacións, os acumulados ata novembro deste mesmo ano non foron nada bons. O aeroporto de Vigo tivo algo máis dun millón de pasaxeiros, o que supón un 14,6% menos que en 2008. O da Coruña tamén negativo, cun 10% menos. Porén, o aeroporto de Santiago rexistrou un lixeiro ascenso, cun 1,6%. En canto a operacións, os 3 aeroportos presentan resultados negativos, o que máis o de Vigo, cun 13% de operacións menos que en 2008, seguido do de Alvedro, na Coruña e rematando polo de Santiago cun menos 8,4%. Segundo o informe de Fomento e desagregando os resultados totais de cada aeroporto galego, o peor parado é o da Lavacolla en Santiago de Compostela, con algo máis de 10 millóns de euros de perdas. E o ministro de Fomento presentou hoxe o novo modelo de xestión dos aeroportos que incorpora importantes novidades e que poderían afectar os aeródromos de Vigo e da Coruña. Ángela, cales son eses cambios? Pois o máis significativo é un novo sistema informático supervisado por un único técnico e que pretende sustituir os actuais controladores aéreos nos aeroportos máis pequenos, aqueles con menos de 50 accións diarias. AENA asegura que aínda é moi cedo para saber se Alvedro ou Peinador están nese caso. Ademais, este novo modelo de xestión pretende a entrada de novo de capital privado. Os aeroportos españois perderon en 2009 máis de 300 millóns de euros. Son 9 dos 48 son rendibles. As previsións para este ano son aínda peores e Fomento quere atallar o problema cun novo modelo de xestión aeroportuaria que abre a porta a incorporación de capital privada ata un máximo do 30%. Os aeroportos máis grandes seguirán controlados maioritariamente polo Estado, con participación das autonomías, concellos e cámaras de comercio. No podemos soportar un déficit de 300 millones como el que vamos a tener este año 2009 de los costes de navegación aérea si queremos buscar un modelo eficiente y competitivo de nuestra red aeroportuaria. Fomento atribúe parte das perdas de AENA ao lastre do custo laboral dos controladores aéreos. Con este argumento anuncia que nos 12 aeroportos con menos de 50 operacións diarias serán sustituídos por un sistema informático supervisado por un técnico. Alvedro e Peinador están no límite, pero AENA asegura que cedo para saber se entrarán neste grupo, porque o Goberno podería ter en conta outros baremos, ademais do nivel de actividade. O ministro de Fomento proporcionou tamén datos concretos sobre os soldos dos controladores aéreos. Lorena Posi. Así é, os datos aos que se referiu Xosé Blanco revelan que en España traballan alrededor de 2.300 controladores e que cobran case o triplo cos británicos e prácticamente o dobre ca un profesional francés, alemán ou italiano. Para que se fagan unha idea, un controlador español gañou de media en 2008 alrededor de 334.000 euros anuais, máis de 27.000 euros ao mes. Con todo, aínda hai quen supera esa cantidade. Segundo datos da AENA, alrededor de 713 controladores cobran entre 340.000 e 540.000 euros ao ano, entre 28.000 e 45.000 euros mensuais. Son uns poucos, chegan aos 900.000 euros anuais por acumulación de horas extra. O salario medio dos traballadores galegos debería subir nuns 540 euros anuais para non perder o poder adquisitivo. É o que reclama a CIGA. Esta suba duns 45 euros ao mes é unha das propostas que acaba de presentar o sindicato para mellorar o mercado laboral galego neste ano 2010. A CIGA critica que se tome como referencia o IPC, o índice de prezos ao consumo, para actualizar os salarios.
3 de cada 4 españois pensan que o goberno de Zapatero está xestionando mal a crise económica. E o que recolle un informe presentado pola Fundación das Caixas de Aforro. O estudo tamén deixa algunhas conclusións